O Centro Tecnolóxico do Mar puxo en marcha hai 7 meses un novo proxecto de recollida de lixos denominado Marine Litter Style. A proposta uníronse as confrarías de Vilanova da Arousa, a Illa, Cambados, O Grove e Porto Novo. Mediante este plan, os traballadores do mar retiran os refugallos que atopan mentre realizan as súas labores e os depositan en terra nuns contedores especiais. Este proxecto consiste entre os mariscadores a flote, as mariscadoras a pé, coller todo tipo de lixo mariño que haxa no mar e traelo á lonxa, depositalo nuns sacos que temos, cada un no seu, e despois temos unha persoa encargada de depositalos nos contenedores. Cada un ten o seu contenedor para botar o lixo, a valorar onde hai máis lixo mariño e que diferencia hai de a pé e a flote. Neste proxecto participan todos os socios da confraría. En caso de que atopen produtos que non podan trasladar, avisan a confraría e estes veñen a recollelos. Polo de agora xa atoparon máis dunha sorpresa. En caso que haxa produtos máis grandes, chámanos, deposítanos na beira da playa, nun sitio onde nós teñamos accesibilidade co coche, e ali vamos a buscar a cofradía. Xa temos ido a buscar rodas e cousas así de gran tamaño. O máis sorprendente, unha moto da flote. O proxecto ten como obxectivo protexer o medio mariño e os seus recursos mediante unha reducción do lixo. Así, realízase un estudo das posibilidades de valoración dos residuos inorgánicos que se xeran nos portos pesqueiros seguindo os principios da economía circular. Unha tarefa na que as mariscadoras están orgullosas de colaborar. Bueno, este proxecto para min é moi importante porque sacar o lixo do mar, que en estes momentos pois, intentar pois, con o noso graniño de area pois, sacar os plásticos. No marco deste proxecto tivo lugar esta tarde en Vilanova un taller no que o CEDMAR mostrou ás mariscadoras os resultados desta colaboración. O taller consiste en os do CEDMAR pois, decirnos a valoración do que estamos facendo e a importancia que ten. Segundo o CEDMAR, as 10 confrarías que participan no proxecto retiraron do mar máis de 2.000 kilos de lixo. 727 deles foron recollidos polo pósito de Vilanova.